Boa tarde. Damos comenzo á sesión do pleno ordinario de hoxe, 29 de xuño. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta do día 25 de maio. Algunha manifestación? Enténdese entón aprobada por unanimidade. O punto número 2 é a toma de posesión do cargo de concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular de don Iago Laje Caramelo. Ten a palabra a secretaria do Concello. Ben, con data 9 de xuño de 2017, con rexistro de entrada 4128, recibiuse no Concello procedente da Xunta Electoral Central a credencial expresiva de que foi designado concelleiro do Concello de Bergondo don Iago Laje Caramelo por estar incluído na lista de candidatos presentada polo Partido Popular ás eleccións locais do 24 de maio de 2015 en sustitución por renuncio de dona Noelia Fernández Ventureira, da cal tomouse coñecemento xa por acordo plenario en sesión ordinaria celebrada o 25 de maio pasado. Foron presentadas polo concelleiro electo as que o 14 de xuño de 2017 as declaracións as que fai referencia ao artigo 75.5 da Lei de Bases de Réxime Local en relación cos artigos 31 e 31.1 do Real Decreto 2568 de 28 de novembro de 1986, sendo inscritas por esta Secretaría nos libros de rexistro correspondentes. Entón, atopándose presente na sesión o señor Laje Caramelo, procederá que en cumprimento do artigo 108.8 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral pase a prestar a fórmula de xuramento ou promesa do seu cargo de concelleiro na fórmula indicada polo Real Decreto 707 de 1979 para pasar a entidade a quedarse na corporación. Ben, invito, por tanto, ao señor concelleiro electo. Xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Bergondo con lealdade al Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Bergondo, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Queda un pouquinho alongada. Moi ben. Tome posesión, por favor, y benvido. Ben, o punto número 3 é dar conta do decreto da Alcaldía 600/2017 en relación con a subvención para a infraestructura da escola infantil. Ben, con data 22 de xuño pola Alcaldía Presidencia deitouse a resolución número 600/2017 na que se recolle, vista a orde do 23 de maio de 2017 pola que se regulan as bases que rexerán o procedimento de concesión de axudas por investimento na mellora das infraestructuras e de equipamento das escolas infantís de 0 a 3 anos dos puntos de atención á infancia dependentes das corporacións locais e se convocan por ano 2017 confinanciado polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional no marco do Programa Operativo FEDER Galicia 2014-2020, publicado no Diario Oficial de Galicia número 105 de 5 de xuño de 2017, no uso das atribucións legalmente conferidas e no cumprimento do regulado na devandita orde, pola presente resolvo, único, dar conta ao pleno da corporación local da solicitude da referida axuda para o gasto que se sinala a continuación. Gasto de mellora en infraestructura consistente en confección e instalación de toldos de fachada con estructura de aluminio lacado con apertura automática mediante motores accionados con mando a distancia segundo orzamentos solicitados que ascende a 7.391,65 euros, dos cales o Concello ten previsto chegar o 20%, 1.478,33 euros, con cargo a aplicación orzamentaria 323.622,00, existindo crédito por vinculación xurídica por este importe para esta finalidade. A cuantía do investimento é de 7.391,65 euros, dos cales solicitanse a Consellería de Política Social 5.913,32 euros, ascendendo os recursos propios a aportar de 1.478,33 euros. Pois ben, damos conta, como di, a orde da Xunta. E pasamos ao punto número 4, que é a declaración institucional con motivo do Día Internacional do Orgullo LGTBI de 28 de xuño de 2017.
Bueno, dende que en 1968 prodúcense os disturbios en Stonewall, Nova York, Estados Unidos, a Comunidade Mundial celebra cada 28 de xuño unha xornada de reflexión co obxecto de visibilizar os valores universais tales como a igualdade, o respeto, a diversidade, a liberdade e a non discriminación. A pesar do progresivo recoñecemento dos dereitos das persoas LGTBI no sistema de protección de dereitos das Nacións Unidas nos últimos 30 anos e particularmente en Europa, non é menos certo que hoxe en día a diversidade sexual segue sendo vítima dunha brutal intolerancia e discriminación sufrida en diferentes formas de manifestacións por lesbianas, gays, bisexuais, transexuais e intersexuais. A día de hoxe, os gobernos locais españois estamos a vanguarda no recoñecemento legal dos dereitos deste colectivo, pero lamentamos que o recoñecemento destes dereitos non se produzca a nivel universal nin de maneira plena. É necesario avanzar cara ao recoñecemento e protección universal da diversidade sexual, desenvolvemento de políticas públicas e implementando servizos que aseguren a igualdade efectiva de todas as persoas con independencia da súa orientación sexual e identidade de xénero, como elemento esencial para a convivencia, o progreso e o desenvolvemento social e económico sustentable. E precisamente neste contexto de igualdade efectiva onde os gobernos locais, porta de entrada directa real do sentir da cidadanía, estamos chamados a xogar un papel clave para garantir a convivencia cidadá e non discriminación de lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais. Concellos, deputacións, consellos e cabildos insulares reclamamos o noso papel como axentes esenciais no deseño e desenvolvemento de políticas transversais e estratégicas que garantan a igualdade de trato e a non discriminación. Por todo iso, os gobernos locais unidos na Federación Española de Municipios e Provincias convidamos a todas as entidades locais a aderirse a esta declaración e sumámonos a todas as voces que claman por un futuro en igualdade. Recoñecemos a necesidade de investir en políticas en favor da diversidade sexual, a non discriminación das persoas pola súa orientación sexual ou identidade de xénero a través do desenvolvemento de programas e proxectos de atención, información, formación e sensibilización que fagan das nosas cidades e povos espazos seguros para a diversidade sexual. Reafirmamos o noso compromiso cos dereitos humanos e, en consecuencia, co principio de igualdade efectiva entre as persoas do que forma parte a diversidade sexual, así como a non discriminación das persoas pola súa orientación sexual ou identidade de xénero, recoñecendo os avances neste marco, a vez que reiteramos a nosa firme determinación de avanzar na superación das barreiras que aínda perviven hoxe en día. Manifestamos a nosa preocupación e condena ante o aumento de agresións cara ás persoas lesbianas, gays, transexuais, bisexuais, intersexuais no noso país e traballaremos dende o noso ámbito para responder adecuadamente a esta situación, especialmente mediante información e formación da policía local. Non son posibles as políticas de igualdade sen os concellos. Por este motivo, reivindicamos a necesidade de dotar as entidades locais das competencias nesta materia, así como de suficientes medios e recursos para, en colaboración co Goberno e as comunidades autónomas, asegurar a implementación adecuada de todas as políticas e iniciativas necesarias para garantir a igualdade efectiva das persoas en todos os nosos povos e cidades. Ben, pouco máis que engadir, que é unha declaración da Federación Española de Municipios, acordada tamén polos seus órganos na Xunta de Goberno e, polo tanto, bueno, pues, tal e como falamos na Comisión Informativa, será asinada polos portavoces, pero en todo caso, bueno, pues, se queren intervir, ten a palabra a concelleira non escrita. No, bueno, nada que añadir, lo que ya se comentó como tal declaración institucional, la apoyo plenamente. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Nosotros tamén nos sumamos. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Bueno, era hora que neste Concello tamén se debatiran todos os acordo deste tipo de accións. Ten a palabra o voceiro de Anova. Nada, simplemente dicir que a tendencia natural da liberdade pues, é abrirse paso e que así sexa e que ninguén impida que a liberdade, nada máis. Ben, polo tanto, bueno, formalmente para que quede como tal, votos a favor da moción institucional. Apróbase por unanimidade e asinarase agora por todos os voceiros ao finalizar. O punto número 5 é a moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular en relación co transporte metropolitano da área da Coruña. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Ben, moitas gracias. Se me permite un inciso antes de continuar, queremos dar gracias por estar sentados aquí. Sabemos que é un día triste para usted, non? Entonces, bueno, pois o noso pésame do noso grupo e creo que os demais grupos tamén. Moitas gracias.
Ben, entonces seguimos. A posta en marcha do Plan do Transporte Metropolitano da área da Coruña co seu sistema de integración tarifaria, a bonificación dos billetes e gratuidade dos transbordos, supuxo un saldo cualitativo que mellorou sustancialmente as relacións de mobilidade entre os 17 municipios entregados no programa con incuestionables beneficios para os veciños de Bergondo. O continuo seguimento releva que desde un potencial de incremento de atractivo de servicio de transporte público colectivo que pasa pola mellora de accesibilidade dos autobuses ao centro urbano da Coruña e pola conectividade da